A mostra de teatro popular Maruja e Villanueva de Chantada clausurábase este xoves coa actuación da compañía madrileña Venu Teatro e a obra Temporada de Pasiones. Como cada ano esta cita, que chegou á súa 27ª edición, converteuse nunha das apostas culturais fundamentais do verán chantadino. Deixaron risos e emocións e, sobre todo, o talento que se agocha nas manifestacións culturais que nacen do pobo. A mostra comezou luns coa obra Diñeiro B da Asociación Prodeme de Monforte de Lemos. Os anfitrións, o Centro Teatral Faro Miño de Chantada, actuaron o martes coa peza Langreira de Amor, e o mércores foi Tiruleque Teatro do Carballiño quen puxo en escena a obra Media de Callos. Quedan cun anaco de ambas actuacións no marco singular da Praza do Cantón. A vindeira semana ofreceremos as pezas completas despois do Telenovas. Pero mira, yo estoy aquí, porque mi tía Encarni me dijo, vete allí, vete allí, vete allí, vete allí. Joder, caballá, tía, o sea, me está rayando la otra en casa. Vete allí, esta tía. Joder. Eu tamén o penso, a tua tía Encarni é unha pesada. Bueno, vivirías ca sogra? ¿Con la suegra? Vivir con la suegra. Pues espérate que lo piense. Tómate o teu tempo. Espérate que lo piense. Yo pienso mejor paseando. Con la suegra. Joder, con la suegra, pues. Bueno, pues a lo mejor. Todo depende de la guita que suelte la vieja. Procedemos ao interrogatorio para descubrir a receita dos callos. Eu son o capitán Débor. Teniente Amelo. Sargento Traves. Ay, vendevórame otra vez. Vendevórame otra vez. Ben. Comentáronme que receita un abogado. Eu non teño nada que esconder. Vamos a ver, Paloma. Quere decirnos en que vas a receita dos callos e en onde a ten agachada? Tengo todo cabeza. Como lle sacas os pelos? Os pelos. A tiras. Ai. Escocios antes. A mí me escocen outras cousiñas. Oi. En cantas augas os coce? Lo importante no es el agua, sino la temperatura. Canto tempo os deixas cocer? Hasta que me ferva a pota. Ai.